Eu son Silvia e son investigadora en Atlantic, na Universidade de Vigo. Son enxeñera de telecomunicacións e esta carreira está-me a permitir a crear tecnoloxía para mellorar a vida das persoas. O meu obxectivo é axudar a miña familia, amigos, os meus veciños e a ti. A nosa tecnoloxía pode axudar a xente que coñeces. Os meus traballos céntranse en mellorar a comunicación entre as persoas e os ordenadores. Sí, poder comunicarnos coas máquinas en galego ou outros idiomas e que elas nos respondan. Ademais, os nosos sistemas axudan a nenos e adultos con problemas na fala a mellorar as súas capacidades comunicativas. Esos sistemas permiten tamén mellorar a vida dos nosos maiores entretendos e informándonos sobre o seu estado. Se che gusta a tecnoloxía e traballar para crear unha sociedade mellor, invito a que me axudes.